Hola, son María, do bar Chantadina. Pois levo aquí máis de 30 anos todos os días, que gracias a Dios temos moita xente. Aquí ao lado da colexata de Sar, que tamén temos moita xente, os veciños vos, os párrocos vos, e toda a xente que me rodea aquí neste barrio é o mellor que hai en Santiago. Son Oliva, son aquí veciña de María. Estou moi contenta de que a María lle deran este reconocemento porque é un referente aquí no barrio. Nem a presença de Deus. Que pensa o barrio de ti? Que son traballadora e iso dimos novos e vellos. Que son constante e decidida. É moita paciencia? Bueno, paciente regular. Sí, no, tes que ter, tes paciencia, tes. Que significa Santiago para ti, María? A Santiago foi importante moito na miña vida, porque eu vim do Concello de Boqueixón a vim traballar aquí, e para min é todo o que temos, todo. A miña familia, o meu patrimonio, todo o que temos, deu-llo aquí a Santiago. Que consello lle darías ás mozas que queiran emprender o mismo que emprendiches ti? Teñen que ser moi constantes no traballo, porque estes negocios, ademais, teñen unha cousa que tens que abrir todos os días, a máis ou menos á mesma hora, senón é ter moita paciencia, porque, claro, se tes unha familia, tens que perder moito tempo, e tamén perdes outras cousas precisamente deso, das familias, dos fillos, que non podes estar seguido ou acompañando tantas horas, e perdese moito. De non lle poder ofrecer aos meus fillos horarios como a outros pais, que podían ir con eles ás actividades, que podían ir con eles a todos os lados, e os nosos sempre tiñan que ir solos. Que opinas de que che den este reconocemento, María? É como un ánimo que che dan á xente. É un recoñecemento moi importante, moi importante. Para min, agora, cada día, parece-me máis importante. De feito, mira que levo 33 anos aquí e nunca cerrei a taberna. Nunca, ningún día. Sin embargo, agora, o día do recoñecemento, imos ir toda a familia ali, porque estou moi contenta. Moi contenta. Vejo mais, mas mais triste. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Dende o Coro da Rá queremos transmitirlle o noso agradecemento a María polo seu caloroso acollemento todos os martes despois dos ensaios. Queremos moitas chantadinas e, sobre todo, moitas Marías nas nosas vidas. Oh, happy day.